Quédanos Pánchez. Pánchez é un nome suposto porque a xente de Aduaneiros en Fronteiras, Pánchez, credes mantervos un pouco no anonimato, non? Bueno, eu polo menos sí. Non me podo responsabilizar dos demais, pero eu, alo menos eu. Claro, a tua nai cando te vexe así na tele, Pánchez, porque te recoñecerá, supoño. Digo, aí está o meu fillo. Home, polas mans, seguramente. Porque vos nacestes máis ben de internet. E primeiro internet e despois camisetas. É un pouco ese o proceso de Aduaneiros, non? Sí, digamos que as camisetas son algo máis do que Aduaneiros. Non é que primeiro sexa unha cousa ou despois a outras. Cronolóxicamente sí que foi así. Aduaneiros naceu como un blog, non? Un blog iconográfico. E despois dun traballo gráfico andado, pois decidimos, bueno, eu facía ese traballo no estranxeiro, concretamente traballaba do mesmo en Italia, e decidín voltar, e vendo a posibilidade, empecé a facer o que era o meu traballo dali, aquí, non? Levando o textil a iconografía de Aduaneiros en Fronteiras. Xa. E isto é un pouco para os catro. Consideradevos responsables da uniformidade vestiaria do país? Non, pregúntalle a Ortega. Bueno, eu espero. Don Amancio, este plató é seu, quero dicir que pode vir cando queira e compralo tamén, non me cabe ninguna dúbida, non? Pero pero si se dá o caso, non? De que hoxe en día alguén dicía o original é levar unha camiseta lisa. Eso prexudicaríavos seriamente, non? Non? Secaríamos lisas de calqueira de nós, pero diferentes. Unha lisa de Naistrip, unha lisa de Rei Centolo, unha lisa de 11 horas, unha lisa de Aduaneiros. Pero sí que é verdade que hai como un... Vos notádelos, airedes por aí, vedes a todo o mundo coas vosas camisetas. Que sente un Fernando, por exemplo, cando ve nun sitio 4 ou 5 camisetas diseñadas por un mesmo? Home, pois orgullo, porque xente que dis, jolín, está dante de comer, non? E aínda por riba sempre digo o dos venres, non? Que a xente escolle un poquinho máis a roupa. E a veces, pois, alguén famoso que escolle unha camiseta túa para unha gala. Entón xa dis, joder, que guai. Que gusta. E no teu caso, cando as ves Miranda manchadas de licor café nunha festa, que pasa? Que compre outra. Que compre outra, que sei que le botaba para lá. Ok, bueno, quédanos efectivamente mostrar as vosas, por favor, Pánchez, si es tan amable, gustaríame que nas difíciles condicións nas que te desenvolves, porque quixeches, ven aquí, Pánchez, ven aquí, cuidado, escalón. Podes recoñecelas túas, así tan Pánchez? Non creo. Non? Que si, home, que si. Lambón. Xa ne chaman Aduaneiros en Fronteiras, son vacilós de nacemento, non? Esta de aquí... Esa é maravillosa, turismo rural, é un clásico, e ademais queda allí moi ben a señorita. Aquela primeira... Calé? Aquela? Santa Compaña. Santa Compaña, esa non a coñecía, da nova fornada ou xa ten tempo? Non, sempre decides que non, así que non. E que máis? E despois estas dúas esportivas, a de Death Coast Percebes e Pemento de Padrón e Death Coast Percebe, non? Tamén a Rumorosa leva unha. Perdón, acabas de dar un golpe. Non, espera, dame, tío, que me molou. Bumba. Sí, o de turismo rural. Bueno, moitísimas gracias, Pánchez, por mostrarnos as túas camisetas, a creatividade. E falando das rumorosas,